Benvindo ao canal Historias OVNI. Se gosta do que facemos, non se esqueza de subscrever e gostar. 8 de janeiro de 1981. 17 horas. Trans-en-Provence, departamento de Var, sudeste de Franza. O sol de inverno ya se poe sobre as colinas da Provenza, pintando os peñascos de calcario en tons carmesín. Renato Nicolai, un pedreiro de 55 anos, traballa no terrazo da súa casa na Rue Labous. O son das súas ferramentas espállase pelo ar frío. Dentro de 10 minutos, testemuñará un acontecimento que atrairá a atención do GEPAN, o Grupo Oficial Francés para o Estudo de Fenómenos Aeroespaciais non identificados no Centro Nacional de Estudos Espaciais. O que é que LB deixará vestigios físicos que serán estudados pelos mellores laboratorios científicos de Franza. Esta historia baséllase no relatorio técnico oficial número 16 do GEPAN/SEPRA, nos depoimentos das testemuñas, nos relatorios da Gendarmaría e nos resultados das análises laboratoriais realizadas entre 1981 e 1983. A mañá de 8 de janeiro de 1981, en Trans-en-Provence, comezou con temperaturas a rondar os 10 graus Celsius. A estación meteorológica de Draguignan, a 20 kilómetros de distancia, rexistou seu limpo con poucas nubens. Renato Nicolai acordou ás 6:30, como é habitual. A súa esposa, a señora Nicolai, preparaba o pequeno almozo na cociña da súa modesta casa. A casa estaba nun terreno con cerca de 1,5 hectares, plantado con oliveiras e alfafa. Nicolai traballaba como pedreiro para unha empresa de construción local a 23 anos. Nese día, tirou o día de folga para traballar nunha esplanada. Quería terminar o traballo antes de anoitecer, diría máis tarde aos gendarmes. Os veciños confirmarían que o viron a traballar o día todo. Madame Roselín, que moraba do outro lado da rúa, testemuñaría. Ouvía o son do martelo dele desde cedo. Ás 5 da tarde, Nicolai estaba cuase a terminar de colocar novas lalles de pedra no terrazo. Nicolai séntase direito, limpando o suor da testa. O sol de inverno ya está baixo no horizonte. E entón que houve un som invulgar. Era un apito, mas non como un apito normal. Resistará no seu relatorio de 9 de janeiro de 1981. Baixo, constante, vindo de nordeste. Nicolai vírase na direzón do som. Acima da liña das árbores, a unha altitude de cerca de 50 metros, ve un obxeto escuro. Estaba a moverse en liña reta, non moito depresa. Testemuña Nicolai na presenza do brigadeiro Nebo, da Gendarmaría de Draguignan. O obxeto dese, aproximándose da súa área. Nicolai permanece inmóvel, a observar. A súa muller está en casa, sen conseguir ouvir nada por causa da televisión. O obxeto continúa a descer. Pensei que fose algún tipo de aeronave experimental, dirá Nicolai aos investigadores do GEPAN. Mas o que acontecer a seguir refutará esa suposición. O objeto deste atrás de unha pequena construción na propiedade de Nicolai. Unha estrutura de betón con cerca de 2,5 metros de altura que a familia usa como barracón. Nicolai camiña rapidamente até a borda do terrazo, de onde se avista a parte inferior da propiedade. O que ve deixa o paralizado. A cerca de 30 metros de distancia, nun campo de alfafa, está un objeto. Era cor de chumbo, cincento bazo. Son as palabras exactas do relatorio. O formato era como 2 pratos colocados nas bordas, ou 2 metades de unha bola de rugby. O diámetro do objeto, segundo Nicolai, era de cerca de 2,5 metros. A altura, cerca de 1,8 metros. En redor da circunferencia, existía unha saliencia ou nervura con cerca de 15 a 20 centímetros de espesura. Detalla a testemuña. O objeto está no xán, absolutamente inmóvel. Sen som. Nicolai nota a ausencia de cuaisquer aberturas, vigías ou suportes visíveis. Simplesmente ficou parado no xán. Repetía varias veces durante os interrogatorios. Nicolai permanece inmóvel. Máis tarde dirá: non fiquei asustado, apenas surpreendido. Mas os seus próximos pasos revelan o seu nervosismo. Comeza a moverse lentamente pelo terrazo, aproximándose do objeto. A distancia redúzse a 30 metros. Quería velo mellor.
explica aos policías. De repente o objeto emite o mesmo asobío baixo que Nicolai ouvira antes. O son ficou máis alto, por iso o objeto subiu na vertical. É o testemuño de 9 de Llaneiro. A altura da subida é de cerca de 2 metros. O objeto paira por un momento, depois móvese abruptamente para cima e para nordeste. A velocidade era incrível. Nicolai indicará a trayectoria de voo con a man. En poucos segundos tornouse un ponto e desapareceu. O tempo de observación segundo a testemuña é de cerca de 45 segundos. Nicolai olla para o reloxio. 17 horas e 5 minutos. 5 minutos que mudaran a súa vida. Nicolai dese até ao local onde estaba o objeto. Un rasto circular, con 2,4 metros de diámetro, é claramente visível no solo. A relva estaba achatada en círculo, como se algo moito pesado a tivese presionado. É a primeira descrición. No centro do rasto, o chaón parece diferente, máis escuro, como que queimado. Nicolai repara que a alfafa dentro do círculo parece extraña. As follas parecen ter secado, embora teña chovido apenas 3 días antes. Entra en casa e chama a esposa. «Ven ver o que estaba aquí», grita. A señora Nicolai sai e ve o rasto. «O que?» pregunta ela. «Non sei, mas vío a voar para lonche», responde o marido. Fican perto do rasto até ao anoitecer, discutindo o que viran. A señora Nicolai sullere que se ligue para a policía. «Vamos a esperar até de mañá», decide Renato. Mal dorme a noite. Sai varias veces con unha lanterna para verificar se o rasto desapareceu. O rasto permanece. 9 de Llaneiro, 9 horas. Nicolai liga para a Gendarmaría de Draguiñán. O oficial de servizo anota a súa historia e pasa a información ao brigadeiro Nevo. Ás 14 horas, 2 gendarmes chegan ao local de Nicolai. Examinan os rastos, tiran fotografías e elaboran un relatorio. Os rastos teñen a forma de unha coroa. Lese no relatorio. O diámetro exterior é de 2,4 metros, o interior de 2,2 metros. No centro do círculo, o solo é máis solto. Os gendarmes recollen amostras de solo e de plantas, meden distancias e elaboran unha planta do local. Interrogan os viciños. Madame Roselín. Non vi nada, mas ouví un son extraño por volta das 5 da tarde. Monsieur François, un viciño do norte. O meu cao estaba a ladrar loucamente aquela hora. O brigadeiro Nevo contacta a base aérea de Cagnes-sur-Mer. A resposta: non houve voos sobre Trans-en-Provence no día 8 de Llaneiro. O caso tórnase cada vez máis misterioso. A 11 de Llaneiro, o relatorio da Gendarmaría chega ao GEPAN, o Grupo de Estudos de Fenómenos Aeroespaciais Não Identificados do Centro Nacional Francés de Estudos Espaciais, CNES. O líder do grupo, Dr. Jean-Jacques Velasco, decide conducir unha investigación completa. A 17 de Llaneiro, unha equipa de investigación chega a Trans-en-Provence. Velasco, o enxeñeiro Michel Figuet, un biólogo e un especialista en análise de solos. Tracen equipamentos para unha análise detallada. Foi un dos casos máis interesantes, diría Velasco máis tarde nunha entrevista. Os vestixios físicos eran claros e pasibles de análise científica. A equipa pasa o día inteiro no sitio de Nicolai. Son recollidas novas amostras de solo, do local do vesticio, e amostras de controlo a 10, 20 e 50 metros de distancia. Son recollidas amostras de plantas, alfafa, trevo selvagen, herba. Tudo é etiquetado e embalado para análise laboratorial. O laboratorio do INRA, en Aviñón, recede amostras de solo. A análise é realizada pelo profesor Michel Bugna, un pedólogo con 20 anos de experiencia. Os resultados son xocantes. As amostras da pegada presentan níveis anormais de calcio e ferro, refere o relatorio oficial. Os níveis de calcio son 44% máis elevados do que nas amostras de controlo. O ferro é de 19%. Mas o máis extraño é a estrutura do solo. As partículas do solo parecen ter sido sulleitas a unha presión moito elevada, escreve Bugna. Cerca de 4 a 5 toneladas por metro cuadrado.
No há sinais de exposición a altas temperaturas. O misterio aprofúndase. O profesor realiza testes adicionais. As propiedades magnéticas do solo son alteradas. Tais alterazois só poderían ter ocorrido sob a influencia de un forte campo electromagnético, conclúe o especialista. O profesor de bioquímica Michel Bougin, da Universidade de Montpellier, examina amostras de plantas. As súas descobertas son aínda máis alarmantes. A alfáfado local da pegada presenta alteraciones significativas nos cloroplastos. Comeza o relatorio de 3 de marzo de 1981. O teor de clorofila é reducido en 30 a 50%. Mas as plantas non morren, continúan a crecer, embora máis lentamente do que o habitual. É semellante ao efeito da exposición á radiación, mas sin vestigios de radiación. Cuestiónase Bougin perplexo. Realiza unha experiencia, tentando reproducir mudanzas semellantes en laboratorio. Nen o calor, nen a presión, nen a exposición química producen un efeito semellante. Apenas a radiación de microondas potente reproduz parcialmente as alteracións. Mas tal efeito exixiría unha potencia de varios megawatts, calcula o profesor. De onde ven tanta enerxía nun obxeto de 2,5 metros de diámetro? Febreiro de 1981. Allepan decide realizar unha sesión de hipnose regresiva con Renato Nicolai. O procedimento é realizado pelo psicólogo Dr. Jean-Pierre Girard, da Universidade de Nice. Nicolai concorda relutantemente. Lémbrome de tudo, de cualquier forma, dis. Mas, sob hipnose, novos detalles emergen. O objeto non era completamente liso. A voz de Nicolai soa monótona. Había algunhas liñas ou costuras na superficie, moito finas. Recorda tamén sensazois. O ar tornouse denso, era difícil respirar. E o seiro, como ozono após unha tempestade. O máis perturbador é que, sob hipnose, Nicolai afirma ter visto movimento dentro do objeto. Algo se movía atrás da superficie, como sombras. Após a sesión, Nicolai está pálido, con as maus a tremer. Non quero falar máis sobre iso. Son as súas últimas palabras antes de partir. O enxeñeiro aerodinámico Jean-Claude Bourret, do CNES, analisa a traxectoria do objeto descrito por Nicolai. Unha descolalle en vertical seguida de unha aceleración brusca nun ángulo de 45 graus, resume. Para unha aeronave convencional, isto significaría unha sobrecarga de 15 a 20 G. Unha persoa non suportaría tal sobrecarga. Bourret calcula a potencia necesaria do motor. Para un objeto con cerca de 1 tonelada, serían necesarios pelo menos 10.000 caballos de potencia. Nicolai, no entanto, describe apenas un asobío silencioso, sen rugido de motores, sen corrente de llato. Bourret testa a posibilidade de unha ilusión de óptica. A posición do sol ás 17 horas do día 8 de janeiro excluyen candeamento ou reflexos. Un balón meteorológico? Grande e demasiado pesado. Un helicóptero? Imposível, debido á inexistencia de marcas no rotor. Non poso explicar este fenómeno con as leis coñecidas da aerodinámica, conclui. Marzo de 1981. Nicolai quéixase de problemas de saúde. Insonias, dores de cabeza, náuseas. Encamiñado para o doutor Claude Poirier, especialista en radioterapía no Hospital Draguignan. Os exames de sangue mostran alterazones extrañas. A contaxen de glóbulos brancos está baixa, como nunha doenza lixeira provocada pela radiazón, observa o médico. Mas o dosímetro non apresenta vestixios de exposición á radiazón. A glándula tiroidea é examinada, lixeiramente aumentada, a causa non é clara. Nicolai é submetido a un exame completo. Unha resonancia magnética do cerebro mostra microalterazones no lobo temporal. Parecen os efeitos da exposición a un forte campo electromagnético, suxere o neurologista. Mas de onde veñ este campo? Nicolai non traballou con fontes de radiación. O doutor Poirier contacta a GEPAN e pasa os resultados dos exames. Un misterio médico xúntase ás anomalías físicas. Unha reviravolta inesperada ocorre en abril de 1981. Jean-Pierre Morin, un agricultor da aldea viciña de Logis, a 3 kilómetros da casa de Nicolai,
Contacta a Gendarmeria. También vio objeto, dis. Morín afirma ter visto un extraño objeto voador sobre o seu campo por volta das 17 horas do día 8 de Janeiro. Voaba baixo, asobiando, cincento. A direzón do voo coincide con o relato de Nicolai, de nordeste para sudoeste. Morín hesita en contar. Tive medo que se arrisen de min. A súa muller confirma. Jean-Pierre chegou a casa pálido. Dice que tiña visto algo extraño. Jepan questiona Morín. Os detalles coinciden, forma, cor, son. Mas Morín acrescenta algo de novo. As miñas vacas estiveran extrañas durante toda a noite, a muxir, sen querer entrar no estábulo. Maio de 1981. Un grupo de físicos da Universidade de Toulouse, liderado pelo profesor André Lefebvre, tenta reproducir os efeitos físicos descobertos en Trans-en-Provence. Crían un dispositivo que xera pulsos electromagnéticos potentes. Amostras de solo e plantas son expostas ao efeito. Após centenas de experiencias, conseguen reproducir parcialmente as alteracións no solo. É necesario un impulso de 5 megawatts con unha durazón de 0,1 segundos, calcula Lefebvre. Mas as alteracións nas plantas non poden ser reproducidas. É necesaria unha conjugación de factores que non conseguimos determinar, admite o profesor. O relatorio é enviado ao GEPAN. Velasco estuda os resultados. Estamos a lidar con unha tecnoloxía que está para alén das nosas capacidades, e o seu comentario non oficial. Oficialmente, o GEPAN continúa a súa pesquisa. Junio de 1981. O caso atrae a atención dos militares. O coronel Marcel Dubois, da Dirección de Informaciones Militares, chega a Trans-en-Provence. Entrevista a Nicolai y estuda todo o material. Se trata de tecnoloxía estrangeira, precisamos de saber, as súas palabras son resistadas por un asistente. Todas as bases militares da NATO nun rayo de 500 kilómetros son verificadas. Senteste en 8 de Janeiro. Instalaciones militares soviéticas? As imaxens de satélite non mostran actividade. Dubois solicita dados aos servizos de información americanos a través de canais da NATO. A resposta surge 2 semanas depois. Neñuma información sobre tal tecnoloxía. O coronel elabora un relatorio secreto. Máis tarde, en 2008, cuando o documento é desclasificado, contén a frase: o fenómeno representa unha potencial ameaza á seguranza nacional. Orixen descoñecida. Agosto de 1981. O estado de Nicolai está a deteriorarse. Non físicamente, mas psicológicamente. Tórnase retraído, irritável. Renaud mudou. Dis a súa muller ao psicólogo do Jepan. Ele fica sentado durante horas a ollar para o ceu. Nicolai admite: non consigo parar de pensar niso. O que foi aquilo? De onde vello? Os pesadelos atorméntanno. Vello aquele objeto nos meus soños. Por veces, ábrese e sai luz. O psicólogo diagnostica a perturbación de estrés postraumático. Mas o trauma é invulgar, un encontro con o descoñecido. Nicolai comeza a escrever un diario. As notas son caóticas. Eles van voltar. Eu sei que eles van voltar. A marca no xan é un sinal. A familia está preocupada. Suxeren a mudanza. Nicolai recusa. Teño de estar aquí si eles voltaren. Outubro de 1981. O Jepan organiza unha conferencia científica fechada en París. Están presentes físicos, biólogos, psicólogos e especialistas militares. Seu apresentados todos os dados sobre o caso Trans-en-Provence. Doutor Velasco. Este é o caso máis documentado da historia da ovnilogía francesa. O profesor Bunia apresenta a análise do solo. O profesor Bougin apresenta os dados da planta. O doutor Poirier apresenta os dados médicos de Nicolai. A discusión continúa durante 2 días. Son apresentadas hipóteses: un aparello militar secreto, un fenómeno natural, tecnología extraterrestre. Cada unha é refutada pelos factos. A conclusión final da conferencia: o fenómeno é real, deixou vestigios físicos e non pode ser explicado pela ciencia coñecida. As atas son confidenciais durante 20 anos. Novembro de 1981.
A noticia do caso chega aos Estados Unidos. O doutor Jacques Vallée, confeituado ufólogo e astrónomo, solicita autorización para estudar os materiais. A Japan concorda, sob condición de confidencialidade. Vallée voa para Franza e encóntrase con Nicolai. O señor Nicolai dá a impresión de ser unha persoa absolutamente sincera. Escreve Vallée no seu diario. Estuda o local da aterraxen e recolle as súas propias amostras. Cuando regresa aos Estados Unidos, Vallée realiza unha análise nun laboratorio da Universidade de Stanford. Os resultados confirman os dados franceses. Alén diso, son encontrados vestixios de isótopos raros. Esta razón isotópica non ocorre naturalmente na Terra, observa Vallée. Publica un artigo no Journal of Scientific Exploration, divulgando o caso xunto da comunidade científica mundial. 1982. A casa de Nicolai tórnase un local de peregrinación para ufólogos de todo o mundo. Ven da Alemanha, Inglaterra, Xapón. Todos queren ver o trillo, mas o trillo muda. A relva dentro do círculo crece de forma diferente, máis rala, máis clara, como se a terra estivese envenenada, dis un dos visitantes. Nicolai está cansado da atención. Ergue unha cerca e pendura unha placa de propiedade privada. Mas as persoas continúan a chegar. Os moradores están divididos. Uns acreditamen Nicolai, outros consideranno louco. O presidente da Cámara de Tran en Provence faz unha declaración. Respeitamos o señor Nicolai, mas non queremos que a nosa aldeia estella asociada a ovnis. O turismo, pelo contrario, prospera. O UFO Café abre, e son vendidos souvenirs. Nicolai detesta tudo isto. Estaba a facer da miña vida un circo. 1983. O GEPAN reanaliza o local 2 anos após o evento. As alteracións no solo mantense. Na verdade está a piorar. É inexplicável, comenta o novo responsável do estudo Jean-Pierre Petit. Normalmente cuaisquer anomalías desaparecen con o tempo. Aquí é o oposto. As plantas no local da pegada sofren mutazoes. A alfafa produz follas extrañas e deformadas. As sementes recollidas desas plantas e plantadas noutros locais crecen normalmente. O efeito é local, ligado especificamente a este local, conclúen os biólogos. Os geólogos descobren microfisuras na rocha abaixo da pegada. Como se tivese ocorrido un choque sísmico local, explica o geólogo. Mas os sismógrafos non rexistraron cualquier actividade no día 8 de janeiro de 1981. A comunidade científica presenta moitas teorías. Un físico teórico da Sorbonne suxere: podemos estar a lidar con a manifestación de un fenómeno natural descoñecido relacionado con anomalías geomagnéticas. Mas non existen características geológicas na región de Trans-en-Provence. Un especialista militar insiste: este é o teste de unha arma secreta, posiblemente baseada en novos principios físicos. Mas ninguén consegue explicar de quen é a arma e por que está a ser testada sobre unha aldeia francesa. O ufólogo Aimé Michel coloca a hipótese de unha anomalía temporal. O obxecto pode ser do futuro ou de unha dimensión paralela. A comunidade científica rexeita esta idea como non científica. Un psicólogo suxere unha alucinación en masa. Mas como explicar os vestixios físicos? O debate continúa, non há consenso. 1984. A saúde de Nicolai continúa a deteriorarse. A fadiga crónica instálase e surgen problemas de memoria. Ás veces esquésome onde estou, admite ao médico. Unha resonancia magnética mostra alteraciones progresivas no seu cerebro. Os médicos encollen os ombros. Non sabemos a causa. Nicolai abandona o traballo por invalidez. Pasa os días sentado á llanela a observar o local de aterrallen. A súa muller conta: unha noite acordei e o reno estaba parado no medio do velorio, de pijama. Dice que o estaban a chamar. A familia pondera internar Nicolai nunha clínica psiquiátrica, mas recusa terminantemente sair de casa. Preciso de estar aquí. É importante. Os veciños comezan a evitar a familia. As crianzas provocan os netos de Nicolai na escola. O seu avó é un ufólogo louco. 1985.
A ONU cría una comisión especial para estudar fenómenos anómalos. O caso de trans en Provence un dos principais na agenda. Llega un grupo internacional de especialistas, americanos, rusos y japoneses. O estudo de mayor escala é realizado. Son utilizados equipamentos indisponíveis para o Japán, espectrómetros, magnetómetros y detectores de radiación. Novas anomalías son descobertas. A una profundidad de 3 metros sobre a pegada, existe una camada de solo con una estructura alterada, como se o impacto tivese penetrado profundamente no solo, sorpreéndese o geólogo norteamericano. Os especialistas japoneses registran un campo electromagnético residual. Muito fraco, mas estável, concluí. Os rusos están en silencio, toman notas y non partillan nada. Más tarde, descóbrese que ten casos semellantes clasificados pelo KGB. 1986. Nicolai pede súbitamente para se encontrar con Velasco. Preciso de lle contar o que teño mantido en silencio, dis. O grabador liga. Cuando o obxeto estaba no xaun, sentí unha presenza, como se alguén me estivese a ollar de dentro. Velasco, viste alguén? Nicolai, non vi. Mas eu sabía que había unha inteligencia ali. Ela estaba a estudarme en cuanto eu estudaba o objeto. Unha pausa. E máis unha coisa. Depois de o objeto ter voado para lonxe, tiña imaxens na miña cabeza. Non os meus pensamentos, os de outra persoa. Velasco, que imaxens? Nicolai luta para encontrar as palabras. Estrelas, moitas estrelas, e planetas que non son como a Terra, e criaturas, non persoas. Comeza a xorar. Asas que eu enlouquecí? Velasco desliga o grabador. Esta grabación só será divulgada en 2010. 1987. A Japan encerra oficialmente a investigación sobre o incidente de trans en Provence. O relatorio final de 200 páginas admite: o fenómeno non pode ser explicado no ámbito da ciencia moderna. Están listadas todas as anomalías, alteracións no solo, mutacións nas plantas, impacto na testemunha, efeitos residuais. Conclusión. O objeto utilizó un medio de transporte descoñecido, deixando vestigios de un impacto de natureza descoñecida. A comunidade científica está desiludida. O físico Pierre Guérin escreve: estamos perante un fenómeno que desafía a nosa compreensao da realidade. Os céticos continúan a procurar explicaciones convencionais, mas neñuma abrangue todos os factos. O incidente entra nos manuales escolares como exemplo de un fenómeno inexplicável. Os alumnos estúdanno, argumentan os profesores, mas non a resposta. 1990. 9 anos após o evento, o local de aterraxe aínda é anómalo. O novo propietario da propiedade, Nicolai, vendeu a casa en 1988, quéixase. Nada crece normalmente neste círculo. Os cientistas do solo recollen novas amostras. A estrutura do solo permanece alterada. Isto contradiz todas as leis de restauro dos ecosistemas, dis o ecologista. Os agricultores locais notan. As aves evitan voar sobre a área. Cães recúsanse a entrar no círculo. Unha muller afirma que o seu reloxio para cuando ela pasa. A SEPRA, sucesora da Japan, realiza medizones de controlo. Un campo magnético fraco mas estável permanece. Fonte descoñecida, e a breve conclusón. 1992. Renato Nicolai morre de ABC aos 66 anos. Poucos días antes de morrer, diz a muller: «Ven vir buscarme». Ela pergunta: «Quen?» Olla pela llanela. Aqueles que deixaran unha marca. Velasco está presente no funeral. Faz un discurso. Renato Nicolai foi un home honesto que testemuñou o inexplicável. A viúva entrega a Velasco os diarios do marido. 5 cadernos grosos. As anotazones tórnanse cada vez máis incoherentes no final. A última anotazono está datada do día da súa morte. Eu ouzoos. Están a chamar. Están a hora. Após o funeral, o padre local confesa: Nicolai vello ter comigo. Perguntou se a Biblia mencionaba seres do ceu. Non sabía o que responder. 2001.
A Franza desclasifica algúns dos seus documentos sobre ovnis. O caso de Tran en Provence está entre eles. Factos até entón descoñecidos son descobertos. A inteligencia militar viña acompañando casos semellantes en toda Europa. Un mes antes do evento de Tran en Provence, un vestigio semellante foi descoberto en Italia. Unha semana depois en España. Todos os 3 pontos está unha mesma liña. Probablemente era unha rota. Sullere o analista. Descóbrese tamén que o goberno alocou fundos secretos para o estudo. O valor foi de 2 millóns de francos. Para onde foi o diñeiro non é claro. Os documentos mencionan o Proyecto Sigma, unha tentativa de reproducir a tecnoloxía do obxecto. Os resultados son clasificados como confidenciais até 2050. 2010. O joven físico Tomás Dubois, fillo do mesmo coronel, regresa ao caso. Utilizando tecnoloxía moderna, realiza unha nova análise. A modelación 3D mostra que o obxecto debe ter tido unha fonte de enerxía con unha capacidade de pelo menos 10 megawatts. Esta é a capacidade de unha pequena central eléctrica, calcula Dubois. A análise espectral de amostras de solo antigo revela vestigios de elementos exóticos. A concentración de isótopos de xenon excede a norma terrestre en 300 veces. De onde ven o xenon? Dubois coloca unha hipótese. O obxecto utilizaba un motor iónico de design descoñecido. Mas mesmo os motores iónicos máis avanzados non conseguen proporcionar unha descolalle en vertical. O misterio permanece. 2015. A jornalista Marie Lefebvre encontra a última testemunha viva, Jean-Pierre Morin, que ya ten 87 anos. Morin vive nunha casa de repouso. Lémbrome deste día como se fose hoxe, diz. O obxecto pasou mesmo encima da miña cabeza. Sentí frío. Non físicamente, mas internamente. Morin mostra unha fotografía antiga do seu campo. Está a ver aquele círculo? Apareceu no día seguinte ao sobrevoo. A foto mostra de facto un círculo de herba queimada. Non contei a ninguén. Tive medo que tomasen a terra. Morin morre un mes após a entrevista. No seu leito de morte, susurra unha enfermeira. Eles voltarán. Avisen as persoas, o ano é 2025. Pasaron 44 anos desde aquela noite de Llaneiro. O local de aterraxe en Trans en Provence está agora vedado e declarado zona científica anómala. Unha placa diz, un acontecimento inexplicável ocorreu aquí no día 8 de Llaneiro de 1981. A herba dentro do círculo nunca recuperou totalmente. Instrumentos modernos resistan anomalías residuais. O GEIPAN, agora GEPAN, continúa a monitorizar. O caso está a ser estudado nas universidades como exemplo da interacción de un fenómeno descoñecido con o seu medio envolvente. A viúva de Nicolai, agora na casa dos 90, aínda vive en Trans en Provence. Renaud tiña razón, dice ela. Foi importante. Só non percebemos o cuanto. A comunidade científica aínda non consegue explicar os acontecimentos dese día. O caso permanece en aberto, aguardando que a humanidade atinja un nivel de coñecimento suficiente para compreender o que aconteceu. Todos os nomes, datas, locais e eventos corresponden a factos documentados. O incidente de Trans en Provence continúa a ser un dos avistamentos de ovnis máis documentados e científicamente investigados da historia mundial. Os vestigios físicos deixados pelo obxecto foran estudados por importantes instituições científicas en Franza e non foran satisfactoriamente explicados pela ciencia coñecida. Obrigado por ouvir. Se gostou desta historia, subscriba o noso canal para non perder as novidades. Escriba nos comentarios. Acredita en ovnis? Tal vez você propio teña visto algo